tardes. Eu vouvos a ler un anaco deste libro que se chama Escarlatina, a cociñeira defunta, que é de Ledicia Costas, ilustracións de Víctor Rivas. Este libro é moi recomendable na época que estamos vivindo, que temos que estar todos pechadiños na casa, pois contén recetas. Unhas recetas moi interesantes, como a empanada de mexilóns, na que podedes facer cos rapaces e cas rapazas. A verdad, pasamos uns momentos moi divertidos facéndoas. Por iso que volo leo, moitos de vos xa teredes este libro na casa, así que é un bon momento para facer as recetas que ten este libro. De acordo? É o capítulo 12. Facer empanada é unha das cousas máis divertidas que existen, sobre todo o momento de amasar. Meter os dedos na mestura de auga e fariña, emporcar as mans enteiras, xogar a que a masa que che queda pegada a medida que a traballas son en realidade anacos de pel mutante en estado de descomposición. A de cousas as que se pode xogar. Tamén é certo que esa é a parte máis complicada, que se iso sae mal, estrágase a empanada enteira. Pero así é a cociña, divertida e arriscada. Non pensedes que a min sempre me sae todo ben. Xa vos contei o que me pasou coas magdalenas de varias cabezas, e non foi a única vez. Nunha ocasión quixen facer un biscoito e quedou tan duro que semellaba unha arma arreboladiza. De feito, proveina no xardín do veciño lanzándolla ao seu Doberman, un can que se chama Narciso e me cae fatal. O experimento foi un fracaso porque rei o golpe. En lugar de darlle o can, o biscoito esnafrouse contra o tellado da súa caseta. Esta vez non estivo permitido fallar. Un pequeno erro podía supoñer a miña condena ao inframundo. E claro, tamén a de Escarlatina. Por iso estábamos tan nerviosos. Se pensades que os defuntos non teñen nervios, non sabedes o trabucado que estades. Co estrés, Escarlatina deu en esbirrar e a cada pouco, lei de horror, saía despedida do seu nariz en contra da súa vontade. Como non te tranquilices, tezo unha gañeira e envolvoche a cabeza enteira con ela. Ao avó e máis a min deu-nos a risa. Lei de horror tiña moito serio. Agardamos na cociña de Escarlatina a que Nicotina trouxese os ingredientes. E non podo negar que a experiencia foi interminable. Eu tiña dúbidas de que cumprise a misión con éxito, e se en lugar de mexillóns traía croques, ou ameixas, zamburiñas, vieiras, calquera erro tería consecuencias fatais. Porén, cando a mortubexeira apareceu co paquete e comprobei que todo era correcto, tiven que tragar a miña desconfianza e darlle as grazas de corazón. E iso a pesar do medo que me daba aquela esqueleta. Nicotina, déboche un favor, díxenlle. Estareiche agradecido para sempre.